llaman cousas edulcoradas, eso non vale para nada. E vos tendes a obrigación de saber que vosos compañeiros, que ao mellor hoxe en día algúns como os vosos pais, pois tuveron unha vida de estudiantes distinta do que a vosa. E que, por tanto, cando vos falen de que Colla nos anos 80 era un instituto moi non sei quanto, é basicamente porque eran xente que dentro do que posible tiñan unha dignidade. E eu considero que é digno reivindicar que non che suban as tasas de autobús, porque do pouco que tes, polo menos que as conserves. E vos non podedes entender eso, porque claro, xe tendes o autobús gratis, e por eso non o apreciades. Pero os vosos pais, e cando digo pais me refiero aos estudiantes de aquí de fai 20 ou 25 anos, tiñan outras dificultades, tiñan outros problemas, e posiblemente foron tachados, e Colla sufriu mala fama por parte de certa prensa de Vigo e de certos personaxes de Vigo, basicamente por unha cousa que era obvia. E é obvio, o que non pode ser, é que os estudiantes non teñan polo menos unhas condicións dignas para estudiar. E posiblemente por eso estudiaban ao mellor máis que vos. Vaite saber. Ti que crees? No, creo que no. Tú crees que non? Por que crees que non? No sé, porque las cosas ahora quizás están más avanzadas y nosotros tenemos más cosas que estudiar y más conocimientos. Tenéis máis cosas que estudiar e máis conocimientos. Creo que sí. E que según esa teoría, entonces no ano 5000 nadie vai estudiar. Verdad? Porque van a saber tantas cousas. Non é cuestión de abundancia de conocimientos, é cuestión de selección de conocimientos, que é distinto. Que os ha sorprendido?